Perdón, vamos a la veña. Adiante, por favor. Primeiro, imos a pedir un forte aplauso para a nosa charanga. ¡Hola, música! Música en directo todos os venres. Xurado. Os nosos suites. Boas noites, Monse Rivera. Boa noite. Hola, Monse. Boas noites, Carlos José. Hola, ¿Qué tal, Carlos? Boas noites, Enrique Penabaz. Hola, Enrique. E boas noites, Sonia María. Hola, Sonia. Hola, boas noites. Parellas participantes desta noite. Hoxe temos unha parella nova, dende aquí do lado, de Ames, moi cerquiña. Ánsela e máis Alberto e fanse chamar os Bugalleiros. Moi ben, bugalleiros de Ames. Forza. De máis lonxe veñen ao... De máis lonxe, cada venres teñen que vir dende Barcelona, é a segunda semana. Que tal o levades, rapaces? Paula e Maisales, os Aturuseiros de Barcelona, segunda semana. Bravo, bravo, bravo. Pasamos, por favor, os de Ames, onde están amables ao centro do Torreiro. Palco, así que veña. Eu teño que anunciar que temos un serán en Santiago de Oliveira e o venres que ven temos serán na Ermida de Pazos de Borbén. El lugar. E teño que dicir que ahora van a bailar unha xota, pero logo van a bailar unha muñeira preciosa, composición do noso gaiteiro da charanga do Vai de Baile de Cristian, unha muñeira ben bonita. Gaiteiro autor. Moi ben, moi ben. 1, 2, 3, comenzamos polos de Ames. Unha xota, arriba Bugalleiros. 45 segundos. Entran os Aturuseiros de Barcelona. Ahí va, Cataluña. Cambiamos de parella e Unha cambiamos muñeira de cos ritmo. Bugalleiros. Vale. Cambio de parella. Entran os Aturuseiros de Barcelona, ca muñeira. Ahí vamos co agarrado. Imos co valse. A ver qué pasa. Bugalleiros e Aturuseiros.
música, qué voz. Qué bonita a Muñeira, verdad? Non si. No, muy bonita, muy bonita, muy bonita. Xurado, hai que decidir, o vai de baile un xogo, un concurso, e o xurado... Sempre chegamos tarde para bailar o baile de baile. Pois hai que adiantarse.